Amnistía Internacional e máis a plataforma Somos Humanos, Somos Refusio, ofrecen unha charla sobre a situación das persoas refusiadas dentro e fora das nosas fronteiras. Será o 19 de abril a 7h30 no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira. A Anistía Internacional e a Plataforma Somos Humanos Somos Refusio están a organizar unha charla sobre a situación das persoas refusiadas dentro e fora das nosas fronteiras. Terá lugar o vindeiro xoves 19 de abril a 7.30 no Centro Cultural Lustre Rivas. Os poñentes da charla serán Amaz Matar, refusiado sirio residente en Galicia, e Leticia Santavalla, psicóloga e voluntaria nos campos de refusiados de Grecia e Líbano. A charla desenvolvese dentro da campaña global de Amnistía Internacional e o Acollo, unha campaña que pide un lugar seguro para que as persoas que fosen da guerra, da violencia e persecución poidan volver a facer as súas vidas noutros lugares.